A Garda Civil e a Policía Local da Pobra desarticulan un punto de vendas de droga no municipio. Incautáronse 73 doses de cocaína, 87 de heroína e máis de 1000 euros. Novo golpe á venda de drogas no Barbanza. A Garda Civil do posto principal de Boiro, en colaboración coa Policía Local da Pobra do Caramiñal, desarticulou un punto de comercialización de sustancias estupefacientes no municipio pobrense, ademais de deter a unha veciña da localidade como presunta autora dun delito contra a saúde pública na fase de explotación da operación con Gast. A investigación iniciouse despois de que efectivos de ambos corpos tiveran coñecemento da posible existencia dun punto de venda deste tipo de sustancias no municipio. No transcurso da operación, efectivos da Policía Local da Pobra sorprenderon a esta muller mentre se dispoñía a realizar unha transacción, intervíndolle 6 doses individuais de cocaína, 3 de heroína e moeda fraccionada, e procederon á súa detención como presunta autora dun delito contra a saúde pública e a incautación dos efectos atopados. Tras a detención e logo de obter numerosos indicios da súa suposta actividade ilícita durante a investigación, os efectivos registraron a vivenda atopando 67 doses de cocaína, 84 de heroína, 1189 euros e moeda fraccionada, material para manipulación e confección das doses individuais das drogas e un puño americano cunha dobre función de pistola de descargas eléctricas. Os axentes incautaron os efectos achados.